recibir o seguinte grupo. Como comentaron eles nalgunhas súas coplas, somos gaiteiros da Toruso, acompañados de Ledicias e Amieiras de Valladares, do Centro Cultural de Valladares. Nos, desde a agrupación de centros culturais de Vigo, que pretendemos un acto como este, como esta Festa da Cultura, e achegarvos o que ocorre nos barrios e nas parroquias da nosa cidade. E Valladares é unha delas, o seu centro cultural é un centro moi vivo, moi cheo de actividade. Agardamos que les guste, que les interese a proposta que temos para vostedes esta tarde. Xa viñeron os das regueifas, estiveron Luis Caruncho e José de Teixeira aquí actuando e improvisando os seus desafíos, como lle chaman na serga propia dos regueifeiros. Xusto diante de vostedes, agora subirán Ledicias Amieiras acompañados de gaitas a Toruso, colaborar todos, Ahora está subindo o escenario preparándose o grupo de gaitas a Toruso, e aquí no medio do escenario imos ter a Ledicias e a Amieiras bailando. O Centro Cultural de Valladares, que é unha das entidades importantes no eido cultural da nosa cidade, un centro que mantén múltiples actividades simultáneas, que dá cobertura a moitísima actividade ao longo do ano e que hoy les convido a que se cheguen a coñecelo, a que visiten.
espectáculo aquí, espectáculo tamén abaixo entre o público. Así que disfrutemos con De Raíz. Forte aplauso para eles. Que tal se escoita? Ben, pois eso é culpa dos que están por aí no sonido. Forte aplauso para a xente que está traballando aquí duramente todos estes días, co son, coas luces, a xente de centros culturais por organizar estas festas en prol da cultura que sempre